A rejeifa e as batallas de galos teñen moitísimo que achegar un tipo de improvisación a outra. Sobre todo, quizáis da rejeifa, o que máis podemos sacar é a risa e o espírito de festa e a diversión. A rejeifa sempre está rodeada de risa e sempre hai moitísimo humor. E quizáis das batallas de galos eu penso que o que máis se pode levar para a rejeifa é o descaro e a capacidade de dicir as cousas directamente, como non hai filtro. A linguaxe é totalmente explícita. Por outra banda, o que quizáis estamos nun momento de intentar reconstruir tanto nas batallas como dentro da rejeifa son espazos de coidados onde calquera persoa poda subir a un palco ou poda enfrontarse a improvisar diante de xente, pero desde un ambiente de seguridade, onde podas probar e non pase nada, onde haxa vergonza non pase nada, onde non metas unha rima no momento e non pase nada. E non só ese espazo de coidado a hora de improvisar, sino que cando despois marchas da batalla, que saias do espazo de improvisación, do xogo, dese xogo que se acaba de construir, e que haxa unha persoa coa que compartir ese momento de pois sentime desta forma, sentime mal, sentime ben, para que realmente se poida manter ese espírito de diversión e de festa, e ao final pois que medre a improvisación.